Este texto que se titula Jo, poeta agraria das mulleres do Oriente do outro século, é un poema que foi galardonado co primeiro premio de poesía do Concello de Ames no ano pasado e que me prestaba a repetir aquí. Olla, Jo, a distorsión do teu respirar de cereixa infusível ao orballar sobre o tempo, os natíos maínzos no fusco chairego, arroz, muller aldea, que son sucordedor e sementeira intemporal nos equíos da memoria, océano, unidade en danza do teu corazón centrífugo que estremece. Albíscate, Jo, no sorrir da cibeche da tua avoa, en disolución da augarrase embate nas táboas de ébano do teu ventre, que te non sabes nos territorios postos de chapeu e linguas por romanas, nos que somos no interior dos teus declives de terror, pola estrada dos séculos de follalata. Jo, coutada na tua sístole de sínteses horarias de xeo e pánico, palabra estalagmita tronzarlle o corazón de serpe aos depositarios da espiral que se resignan, estalactita o dente de vidro mordendo nos avatares do reloxo. Dame a tua verba, Jo, xamais dende as prisións da hermenéutica do medo, xamais dende os lugares nos que te queren sustrair a ti mesma de eucalipto. Jo, estalada en mil auturuxos no patín aberto ao nordés da historia, logo de que estatutariamente te suspendan en existencias de mármore. Jo, que lle pos coto na Roma fouce de alquitrén dos papais aos agromos da tua infancia fragmentaria e que nos espellos grises da alma regresas e detestas, outra volta detestas, moi no fondal das meniñas, aos señores do actual, aos amos do pasado, aos mesías do culto a ti e do silencio. E olla, jo, este occidente a se conmover de vertixen espasmos bulímicos o contrapaso dos pretéritos do mundo. Houbo estertor, jo, da extensión e o boureo sen fin do teu riso nas minorías labregas desta Europa que se iza e se remexe na última diástole das súas estancias campesiñas que lle dan a coche de pluma a túa viaxe polo tempo.